de educar, digamos, o noso intestino a que faga cando nos queremos, e non debería ser así. Debe ser cando nos avise, facelo. Porque tamén é malo aguantar. Efectivamente, é moi malo. Non é Hombre, David, que ben que estás aquí, porque... Perdón, encantado. Eu veño esta xente con moita dúbida. Eu veño pa aquí, en calquer momento nos levantamos la mão. Non, pero David, ven pa aquí un momento. As tres de arriba, as tres somos as Senta aí vos. un momentiño, por favor. Poderíanos dicir cal é a postura axeitada? Bueno, a postura mellor é en cuclillas. O sea, de sempre, de toda a vida. Sí, o que pasa é que como subo daqui... Taza turca, David. Home, este así, porque non está pegada, podo inclinalo. Hombre, vamos a ver... Cun taburete, pero en cuclillas aí? Con taburete favoreceríase. Cos pés inodoro? Favoreceríase, porque favoreceríamos a prensa abdominal, a máis tamén poñemos, digamos, a vía de destino das heces máis recta. Vai máis dereito todo. Pero entón non ten moito sentido que os retretes teñan como este deseño en forma de cadeira, digamos, se realmente é verdade que as agochadas en cuclillas é como se fai... Os que había antes de astronauta, acórdanse daqueles que parecían as huellas de astronauta nos bares. Taza turca, se chama taza turca. Iso favorece, non? Isto favorece moitísimo. Non a xente detrás, porque a mellor están vendo aquí rollo fontanero, pero isto favorece. Esa sería ideal. Sabe que estou vendo o doutor tamén que pasa moito desde que vamos co móvil ao baño? Estase perdendo moito de saber os ingredientes dos champús. Díxeno eu, e miraronme como unha tola, que ti tamén lías as etiquetas, claro. É que, que non leo aquí algunha vez o suavizante, por favor, no baño. Sí, pero porque todos os días. Porque lle preguntas o do suavizante a un señor que non ten pelo, David. Sí, David. É que como non mala idea iso, Perdona, Raquel, ti pensas que esta barba está así de bonita así al aire? No, esa barba está cuidada. Usted ten así algo consulta que de... Temos aquí un doctor... Home, hai sitios que se queixan que hai que esperar. Aquí témolo aquí para preguntarlle. Usted ten así algo consulta do baño. Usted vai ben, regular, todo ben? Un pouquiño menos regular. Do que lle gustaría, verdad? Do que me gustaría e o que me faría falta. E aí que podemos recomendar, doutor? Alimentación... Kiwis. Exactamente. Beber tamén, non? Beber moito, hidratarse ben é unha alimentación adecuada, pois rica en verduras, que leve fibra, Moitos kiwis. E ofrece tamén. Queres kiwis? Kakis. Kakis é o que me facía falta. Pero moitos, a ver se vai estar tomando moito Pero cantos kiwis está tomando? A ver se o problema é ese. No, tomo un ayunas. Ah, mira. Eso é recomendable, non? Sí, recomendable. E dis que pola noite tamén, non? Pola noite unha ciruela. Mira, pola noite ciruela. Bueno. Cando é temporada, claro, porque... Si, de momento ainda hai. O kiwi mellor pola mañá, porque pola noite ten moita vitamina C, ao mellor espabila un pouco, non? As cousas que teñen moita vitamina C igual lle quita un pouco o sono, non? Entonces, quizá mellor tomalo pola mañá. Con piel ou sin piel? No, aquí hai que especificar todo. Hai xente que come o kiwi con pelo. Quen que come o kiwi con pelo? A ciruela. Cuidado, Quen do público come o Ahora kiwi sí, con porque vai pelo? mal ao baño. Se toma o kiwi con piel, normal, eso tasca. No, con piel. Bueno, o melocotón ten esa textura. É distinto. A ver, algunha consulta por aquí o doutor? Eu vixo moita risa aí arriba, vou ir para ali un momento, Juan, madre me permitir, porque paso, que estou moi habilidoso. Hola, que tal? Por esta zona, que tal vamos? Pues vamos de maravilla. Moi ben. Como relojes. Sí. Pregunta, Cantas veces ao día? Unha. Pregúntalle se las levan o móvil o cuarto de baño. Pois non, eu levo a balleta, mentras estou... Ai, a balleta? Estou limpiando. Non sei que será peor, Pero ou tens un cuarto de baño moi pequeno ou chea de reloj. A ver, estira... Como te chamas, perdón? María. María, estira ese o brazo. Mira, fago así... Tan largo non tes, digo. Canto sería o ideal de veces ao día de ir ao baño? Unha, dúas. Estás na media boa, María. Estou na media boa, sí. Dúas. Pero vostede recomenda estar sentado no inodoro e pasar a balleta? Eu recomendo ir ao inodoro a facer o que hai que facer e punto. E listo, e non limpar. Ni limpar, nin estar máis Bueno, tempo acabar do sí, necesario. vea. O acabar mellor. No, claro, non limpar o cuarto de baño. Lavarse as mans despois de ir ao Claro, baño porque é moi importante. aí pode haber problema co móvil, non? Sí. Porque xa o móvil é como se fora un ecosistema de bacterias e se inda por riba sumamos outro ecosistema de bacterias que é o cuarto de baño, pois o risco... Entonces, despois de limpar o móvil, se usa no cuarto de baño,
Ainda que non máis Sí, que porque sea logo para ler. manipulamos o móvil, levamos as mans á cara, mesmo á boca, Ou para vamos coller a calquera comer, cousa, ou claro. vamos a comer. Aí poden vir moitas infeccións, non? O mellor. Sí, sí, virus, bacterias, de todo. Con cara hai que lavar. Non, espérate, David, quédate aí pendiente, búscame xente, porque agora imos falar de máis cousas. A ver que voluntario Está estés. interesantísimo, Juan, Porque imos perdona. falar... No, pero espérate, que doblamos la posta. Imos falar de enfermidades de transmisión sexual. E isto é algo serio, porque están a medrar, están a aumentar os casos en España, sobre todo na poboación máis nova, non, doutor? Sí, entre os 20 e os 30 anos é onde está a maior concentración, pero bueno, xa a partir da adolescencia aí aumentou moito tamén. Porque falta concienciación, non? Lembro aquela campaña tan famosa, Sí. póntelo, pónselo. Sí, Agora eso. xa parece esquecido este tema. Claro. E as xeracións novas, pois moitas veces non toman as suficientes precaucións. Sí, quizás se liberalizou un pouquiño aí a cousa, pero deuse, digamos, houve un tempo de medo cando empezou o SIDA e bueno, a xente concienciouse máis e agora pois está un pouco outra vez baixouse a guardia un pouquiño, non? Porque en realidade agora sí que non podemos falar de que existe unha falta de información, é dicir, o mellor xeracións anteriores pois non coñecían algúns asuntos, pero Sí. desta volta, sobre todo a xente nova ven máis que informada. É un exceso de confianza o mellor ou por que Un exceso non de se confianza. estila tomar medidas? Quero dicir, ás veces este tipo de cousas tamén hai xente que lle dá apuro o mellor propoñerlle ese tipo de cousas á parella. Non sei, parece que non ten moito sentido, pero nas enquisas parece que isto toma forza. Non está moi claro, hai moitos factores, pero o que sí está claro é que non se está usando preservativo, que evitaría moitísimos, o sea, a maioría. Eu quedo abraiado coas estatísticas do aumento, por exemplo, estamos vendo agora das infeccións de Sí. transmisión sexual, no caso da gonorrea e tamén da sífilis, que víamos antes, Sí, como sí. aumentou no último ano. Sí, sí. Sí, sí, as clamidias, todavía que aquí non aparece, non sei se a puxeron. Sí, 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 que apareceu, é a sí, que sí. máis aumentou todavía. E pode ser que a xente nova estea máis enfocada na anticoncepción, é dicir, en evitar embarazos non desexados con outro tipo de métodos anticonceptivos, que na protección, porque, claro, un preservativo non só se utiliza para non ter un embarazo non desexado, senón para previr Sí. todo este tipo de problemas e de enfermidades. Sí, aí quizá o cambio das costumbres, non das costumbres sexuais, un pouquiño mellor, hai influencias de modas... Claro, un comportamento imitativo de comportamentos de risco, non? Exactamente. No? O E, mellor o bueno, consumo pornográfico tamén fai que determinadas relacións se leven dun xeito que non se deben levar. Hai. E entonces, bueno, pois o mellor buscas ás veces tamén profesionais pois que non se coidan o suficiente, bueno, o que sea, hai moitas Múltiples cousas. factores. Doutor, perdón, factores. hai que aquí temos a dúda, igual que no do baño, cantas veces recomendable é o día? O da práctica sexual, quer decir, cantas veces... No do baño Con non é protección. o día, no do baño... Está aquí María Teresa moi preocupada con esta temática, tamén la preguntando... Preocupadísima. Está moi preocupada polo tema este de... Xa que foi. Eso non salgo con golpe de aquí, hoxe está aquí moito do revés. Telo claro. Teño claro, verdad? Non chegamos a cifras. Non sei se hai unha recomendación para cantas veces ao día, pero dende logo sí que hai unha recomendación, non? E cousas que temos que recordar, claves para evitar, bueno, que sigan medrando estes datos que nos preocupan moito. Sí, facerse, cando haxa sospeita, facerse controles analíticos e despois, por exemplo, no caso da gonorrea e no caso dese tipo de infeccións, pois é moi importante que un comunique as parexas cas que estuvo, para que se podan tratar. Por outra parte, esas estadísticas ás veces tampouco son moi reales, non? En que sentido, doutor? Porque hai moitas que non se declaran. Claro. Bueno, pero estaríamos falando dunha infradiagnose, é dicir, habería máis casos... Bueno, diagnose non sei, pero o dato sería ainda máis preocupante, Sí, porque e un despois- aumento tendo en conta que moitos non Claro. recoñecen tela. Claro, e despois hai outro factor moi importante, que é que moitas son asintomáticas ou digamos que con moi poucos síntomas, non? Por exemplo, a clamidia pois, é un síntoma suaves, nas mulleres pode dar infeccións graves, pero non moita sintomatoloxía, e nos homes tamén no 50% ao mellor non teñen moita sintomoloxía e pasa Entón é difícil para o desapercibido. contaxio. Claro, e entonces por eso hai que facer analíticas de vez en cando
para control. No caso da gonorrea, pois o mismo. Tamén hai xente que ten menos síntomas e entón ao non ter uns síntomas moi floridos, pois, bueno, son unhas pequenas molestias, pasos, e entón sigue contaxiando. E aí é o problema de por que se estenden tanto e por que se manteñen tanto, tamén é outro factor moi importante, non? E, claro, agora haber moitas máis relacións sexuais, pois, ao estar moito máis liberalizadas, pois esténdense con moita máis facilidade, non só por esas cousas que falamos, por eso que falamos de que hai moitos factores, non? Pero eses son moi importantes, e moi importante que cando un ten unha infección desas, pois o que debe facer é facer memoria de con que persoas estuvo e que se traten todas. Pues moitísimas grazas, doutor, moi ben explicado todo e xa saben, ao fin e ao cabo, pois tamén hai que facer concienciación, prevención, protección e formación. Grazas, doutor. Moitas grazas. David